profesor de filosofía na Universidade de Vigo e na UNED. Como se interesou usted por la filosofía, en particular polo transhumanismo, e como foi a súa formación? Pois esta é unha pregunta que podía estar moito tempo contestando, porque se conto como me comezou a interesar a filosofía. Mira, por dicirlo moi rapidamente, pois comezoume a interesar no instituto, no momento en que coñecín a materia, que lamentablemente se imparte cursos, bueno, pues bastante tardíos. Isto é moi interesante que se aprendese filosofía que yo antes, pero tive con meu contacto no contexto de antes era o CUP en COU, gustoume moito o tratamento das cuestións, o enfoque, a comenzar a preguntarnos algunhas cuestións básicas que eventualmente non facemos. Comecei a ler algúns textos de filosofía que me gustaron e me lancei a estudiar a carreira. E logo, bueno, pues tive unha trayectoria pues bastante longa, por exemplo, a nivel laboral, fui moitos anos profesor de secundaria, e o tema do transhumanismo, especificamente, entre outros, interesoume porque, non sei se sabedes, que na filosofía contemporánea unha das preguntas fundamentais, ainda que percorre case toda a historia do pensamento, é intentar explicar que é o ser humano, cales son os elementos que o definen, ¿no? Cales son as características que nos constitúen como especie, que nos separan das outras. É dicir, o problema case fundamental que o ser humano se pode preguntar que é o que o define, que é o que o constitúe. Entón, no debate contemporáneo hai como dúas propostas moi interesantes que intentan responder a esta cuestión, como o posthumanismo e o transhumanismo. E aquí interesoume moito o vínculo que había entre ciencia, tecnoloxía e filosofía, e como algúns pensadores pretendían utilizar os máis avanzados coñecementos científicos e tecnolóxicos para cambiar a especie humana e convertela en algo distinto do que agora é. Parecíame sorprendente, non? Que algunhas das ideas que estes autores defendían. Entón, é a partir de aí que comecei a me interesar por esta cuestión. Como profesor, cales son os seus principais retos á hora de ensinar ao seu alumnado temas como transhumanismo? Bueno, pois probablemente o meu principal reto, e seguro que nesto comparto cos vosos profesores, é que non se vexa a filosofía como unha actividade soamente teórica, que parece que está afastada dos intereses concretos da realidade que vivimos, como se fose un saber moi raro, que só lle interesa a especialistas, que ten un vocabulario moi difícil, moi complicado de poder filosofar. Interésame que se vexa como unha disciplina práctica, que se fai, que a vexa accesible, que vexa interesante, que entendan que pode ser moi útil para as súas vidas, para entender quen somos, que facemos. E isto, pois, intento tamén trasladarlo, por exemplo, a cuestión do transhumanismo, porque moitas das ideas que defende esta corrente, en realidade, están por debaixo da mentalidade contemporánea. Unha das ideas que forman parte da nosa mentalidade común, que pensamos que son nosas, en realidade, pues, foron introducidas por outras esencias sociais, e algunhas delas as defende o transhumanismo. Entón, interésame eso, que a vexa como algo que é para pensar a nosa condición. Ao longo da nosa investigación, limos moitas noticias que falan dunha posible dominación do ser humano pola parte da intelixencia artificial. Como considera que se pode soster isto dende un punto de vista filosófico? Bueno, eu creo que a inteligencia artificial é un tema moi complicado, porque en realidade quizáis ata non temos a totalidade da información que sería preciso coñecer para poder reflexionar
dunha maneira completa sobre estas cuestións, pero si é certo, dentro do que eu mesmo vou coñecendo, vou investigando, que a inteligencia artificial é unha ferramenta moi potente en moitos contextos. É certo que en determinados ámbitos pode ser moi útil, por exemplo, na análise, procesamento dunha enorme cantidade de datos que probablemente os seres humanos individualmente nos custa moito manexar. Entón, a inteligencia artificial é capaz de ler moitísimos textos, de buscar moitas fontes de información, de seleccionar aquilo que pode ser de interés en un contexto, pero se o levamos un pouco a esfera máis práctica, ao que ao común de nós utilizamos a inteligencia artificial, a verdade é que pode converterse en algo que sustitúa moitas das funcións que habitualmente facemos os seres humanos e que por comodidade ou por dejadez en determinados momentos nos pode sustituir. E isto sí que me parece perigoso, sobre todo cando falamos de capacidades intelectuais. Digamos que non vamos sobrados no momento actual de xente que se deteña a pensar, a reflexionar e a elixir o que fai. Se a inteligencia artificial sustitúe esas habilidades, pues entón sí que me parece bastante perigosa e creo que temos que ter cuidado, por exemplo, no contexto educativo, en como e cando se utiliza. Bos días. Entendendo que o transhumanismo é un asunto moi amplio, que o que máis e o que menos lle gusta deste tema e por qué? Bueno, o que máis me gusta dos aportes do transhumanismo, entendo, é a utilización que pode ofrecer no contexto de prevención e curación de enfermidades. A veces a investigación, sobre todo cando se fala da corporalidade humana e de como mellorala, que é o que pretende en último termo o transhumanismo, pois pode ter como un efecto secundario ou non buscado, pois poder ser útil para poder contrarrestar pois moitas enfermidades que, por desgraza, lle afecta a moita xente no contexto contemporáneo. Por exemplo, as de índole xenética, as que herdamos. Entón, por aí, me parece que as investigacións vinculadas ás propostas transhumanistas son moi útiles. O que máis me parece perigoso ou rexeitable é certas ideas que algúns autores defenden, que teñen case unha connotación relixiosa, porque entenden que a tecnoloxía nos vai a salvar ou que o ser humano vai a topar algo así como un estadio utópico a través do uso de tecnoloxías. Entón, esta mentalidade salvífica e excesivamente optimista por parte do transhumanismo, pois me parece un pouquiño perigosa. E logo, pois, a mentalidade que moitos teñen de non aceptar a condición humana tal e como é, ou polo menos nalgunha das súas características esenciais, como é a condición mortal. Aí vexo como unha especie de non sei, de peche de ollos pola súa banda ante algunhas bueno, pues características que nos definen como especie e que vexo que sería moi complicado erradicar, porque eso sí que modificaría completamente aquilo que somos. Sobre o tema da consciencia, de que xeito creo que os humanoides poden chegar a sentir, pensar ou ter conciencia, ou polo menos algo moi parecido aos humanos? Bueno, esta é unha pregunta moi interesante e moi difícil de resolver. Aquí entramos no terreo da hipótese, do que pode suceder, do que quizáis pase. Bueno, é moi difícil prever os saltos tecnolóxicos a case a curto e a medio prazo. A verdade é que se pensamos en como evolucionou a tecnoloxía nos últimos 50 anos, pois nos quedamos absolutamente sorprendidos, ou incluso nos últimos 15. Bueno, vos xa sodes unha sociedade digital que nacichedes no contexto dos smartphones, pero as persoas da miña xeración
bueno, pois, o que son capaces de facer estes dispositivos, se nos detemos un momentiño, pois, a verdade é que nos sorprendería moito. Entón, que pasará dentro de 20, 30, 100 anos en relación á tecnoloxía, en relación aos humanoides? É moi difícil de aventurar. Agora ben, eu podo hipotetizar que pode simularse, pode parecerse, pode... O que pasa é que, claro, este é un debate moi interesante entre se parecer e ser. Se algo se parece moito a algo, é capaz de comportarse como algo e ter unhas respostas que se sean moi semellantes aos seres humanos, pois se poñen tristes cando pasa algo que é doloroso ou parece que teñen dor cando se lles está golpeando, pois claro, é moi difícil dicir que non están tendo sentimentos. Agora ben, dende o punto de vista orgánico, pois creo que a maneira de sentir do ser humano como de cada ser vivo está vinculado á súa bioloxía, non se pode separar a súa conformación xenética, biolóxica e fisiolóxica, é dicir, non se pode separar a carne da maneira a través da cal percibimos, pensamos, sentimos, temos emocións. Entón, nese sentido, me parece que nunca haberá unha converxencia total. Agora ben, unha simulación, un parecido moi amplo, eso sen dúbida. Respecto aos perigos, de que maneira pode chegar un transhumanismo a ser perigoso de alguna forma tamén respecto á privacidade humana? O transhumanismo pode ser perigoso de moitas formas. Eu creo que hai que ter moito cuidado coa posibilidade de que separe aos seres humanos en aqueles que estean biomellorados daqueles que non o estean. Entón, xa no contexto actual hai moitas, por desgracia, hai moitas diferencias sociais, económicas, políticas, de dereitos, pois imaginadevos que estas diferenzas tamén se levasen pois a modificacións de índole xenética ou ao feito de posuir certas capacidades vinculadas ao uso, pois non sei, de próteses ou de enxertos que permitisen a certos seres humanos ter certas habilidades e a outros non. Entón, estas diferencias radicais que poden acontecer a través da aplicación de certas biotecnoloxías pareceme algo moi rexeitable ante a que hai que ter moita precaución. Ese mismo personaxe de Bethany que quere, según Infobae, tamén subir a súa existencia á nube e desfacerse do seu corpo físico para inmortalizarse. Que supondría isto si é posible nun futuro transhumanista? Vale, mira, esto sí que eu creo que comprendo este exemplo é o que se chama o mito da singularidade no marco do transhumanismo. É como esta especie de eso, que o tío Vicente moi ben, de disolución da identidade na rede digital. Bueno, isto eu vexo máis claro exemplo de como algúns transhumanistas fantasean excesivamente ou, por dicirlo de unha maneira máis clara en relación a como penso eu, como deliran. Isto me parece algo completamente imposible de facer. Hai unha especie de intento de ver que o ser humano funciona como un ordenador. Entón, por unha banda está o hardware, que sería o soporte físico, ¿no? O corpo, o cerebro. Por outra banda estaría o software, que sería a información que recibimos externamente e que definiría a nosa mente. Como se houvese unha división, a posibilidade de dividir entre corpo e mente. Para mí isto é unha falacia, non para mí, para moitos investigadores, é unha falacia e unha aberración científica, posto que non creo que sexa. A mente é unha consecuencia, un efecto de como funciona o noso cerebro, e non se pode separar a nosa mente e moito menos a nosa identidade e a nosa personalidade do cerebro, e creo que non se pode, non hai evidencia científica ninguna que sosteña esta posibilidade. Agora ben, recrear, outra vez simular ou imitar o funcionamento cerebral por parte dun ordenador cuántico no futuro, quizáis, eso, teña algúns visos de ser realidade.
pero isto de que podamos trasladar a nosa mente, a nosa identidade, a nosa personalidade a un software, isto me parece completamente de ciencia ficción, pero da mala ciencia ficción. Os cyborg incorporaron tecnoloxía na súa anatomía, como fai Neil Harbison, que ten unha antena na cabeza que lle permite oír as cores. Cales pensa que serán as principais aplicacións tecnolóxicas que integrarán nun futuro os seres humanos e que nos permitirán facer ou sentir? Pois mira, me parece que as aplicacións máis factibles e que van ter unha maior aceptación xurídica nos vindeiros anos son as que teñen que ver co contexto clínico e médico que sinalaba anteriormente. Van estar vinculadas á prevención e curación de enfermidades. Estas outras alteracións que supoñan modificacións na nosa maneira de percibir, comprender a realidade ou que modifiquen as nosas capacidades van a sufrir un debate legal moi amplo e non se sabe que estaremos dispostos ou non a aceptar, espero que democráticamente nun futuro. No caso de que se produciran algunha destas modificacións cognitivas, perceptivas, sensitivas, eu creo que as máis razoables serían aquelas que imitan de alguna forma as cualidades que teñen certos animais para captar certas forzas ou enerxías que están, pero que as nosas capacidades sensoriais non son capaces de recibir. Os campos electromagnéticos, por exemplo, ou certas ondas poderían ser obxeto de máis ou menos aceptación no contexto de transformación do corpo do ser humano. Pero, como digo, non teño claro que máis alá disto haxa moitas posibilidades, tais se mellora moito as interfaces que existen entre ordenadores e cerebro, pois quizáis se puidesen idear certos, pois eso, moi pequenos chips que mellorasen a nosa memoria, pero isto me parece menos factible e menos realista. En realidade, as próteses eu creo que van a tender a ser máis externas que internas, como son, por exemplo, o dispositivo móvil no contexto actual. Serán máis sofisticadas, terán máis capacidade de análise, nos permitirán facer aínda máis accións, pero a modificación do humano aínda con estes fins mellorativos ainda vexo pouco realista no contexto actual. Mirando hacia o futuro, de que forma pode vostede anticipar os beneficios e os prexuicios que pode traer a tecnoloxía como a intelixencia artificial e as posibilidades de desarrollo do transhumanismo? Bueno, como comentaba anteriormente, hai que insistir na idea de que cando se fala de modificación do corpo humano sempre hai que ter como paso previo de seguridade o impulso daquelas tecnoloxías que permiten prever, anticipar e curar enfermidades, máis que aquelas que teñen como punto de vista optimizar ou mellorar as nosas capacidades, sobre todo se supoñen alteracións xenéticas da nosa biología. Entón, me parece que este é un debate ético que é necesario desenvolver e me parece importante poñer aí os límites de desenvolvemento. Se a prevención e a curación ten como resultado a optimización da nosa biología, entón, perfecto. Pero desenvolver tecnoloxías cuxo fin principal é a mellora das nosas cualidades pareceme perigoso
por esta cuestión que señalaba anteriormente, que por cuestións moi complicadas de explicar neste contexto, a historia das civilizacións humanas sempre se define pola desigualdade social e pola división entre privilexiados e o que non o somos. E mentres non teñamos a certeza de que estas melloras poderían estar ao alcance da totalidade, da práctica totalidade dos seres humanos, pois a súa utilización significaría unha estratificación social, biolóxica, moralmente inaceptable. E logo a inteligencia artificial, pues, eu creo que hai que utilizar, pues, dunha maneira, como di a propia palabra, inteligente, para facilitar aquel tipo de operacións e de accións que necesitan unha enorme capacidade de procesamento de información, que necesitan ter acceso a moitos datos e a rapidez e a capacidade que ten para seleccionar aquela que é relevante, pois pode ser decisiva para ter éxito por exemplo, na xestión dos recursos, na toma de decisións sobre a organización das cidades, en fin, sobre cuestións moi específicas que teñen un carácter técnico e que poden ser un apoio moi importante para que, en último termo, o ser humano pues, poda desenvolver unha vida con maior bienestar. Pero estes delirios de mellora da condición humana vinculados a unha idea case Marvel de como somos, pues, sí que me parece que deberán de ser rexeitados. Respecto ao que dixeches antes sobre o chat GPT, de que xeito cree que é un avance ou un retroceso para a humanidade e por qué? Me parece que un avance para moitas cousas, porque é unha ferramenta tecnolóxica que te permite ter acceso a moita información dunha maneira moi rápida. É positivo para, bueno, pues intentar ter unha idea, facer unha composición de lugar, ter unhas certas nocións sobre algo, como me parece que é moi interesante a Wikipedia, ou como me parece que é moi interesante os buscadores como Google, ou me parece moi interesante Spotify, porque podes ter acceso a un montón de música dunha maneira moi rápida. O que me parece perjudicial é cando se converte nun instrumento que sustitúe as nosas capacidades e ao que lle concedemos total e completa verosimilitude, porque en primeiro lugar pode sustituir o noso esforzo a hora de realizar determinadas tarefas, por exemplo, a hora de realizar unha actividade no contexto educativo, ou redactar ou escribir un texto, ¿no? Pode escribir por nós, eso evita que nós pagamos o esforzo intelectual por realizarlo por nós mesmos. E por que? Polo que tamén teño comprobado, sobre todo naquelas aspectos moi específicos no que eu domino, hai moitos temas nos que, bueno, o que di é erróneo ou é discutible ou non é del todo seguro. Entón, se nos confiamos plenamente na información que nos ofrece ChatGPT e como a construe ChatGPT ou calquer outro modelo de inteligencia artificial conversacional, pues, claro, nos debemos, é algo, é unha cuestión intelectual que debemos de testar e verificar e estar seguros de algo antes de, pues, adherirnos completamente a ello. Eso me dá medo que sustitúa a nosa capacidade intelectual e crítica, que teñamos excesiva confianza nas súas capacidades. Vou poñer o exemplo de Spotify, que ti podes creer que Spotify coñece os teus gustos e que te vai poñendo canción tras canción que pensa que é o que te gusta porque xa escoitaxes 6 ou 7 cancións dese estilo musical. Pero, bueno, ti podes ter moitos outros gustos musicais, non podes simplemente acceder ao que o algoritmo está ofrecendo. E tamén non podes sustituir a túa capacidade para tomar decisións. E coas modelos de inteligencia artificial conversacional pasa o mesmo.
poden ser útiles en segundas situacións, pero non poden sustituirnos completamente en moitas tarefas. Esta é unha pregunta moito máis concreta. Se, por exemplo, nun hospital usan un humanoide para as operacións e cirurxías, en caso de que o robot tivera un fallo ao facer unha operación, de que maneira replantearían os hospitais a posibilidade de traballar máis os humanoides para este tipo de traballos e que supondría legalmente este erro? A ver, se te entendí ben, como poderíamos nos utilizar humanoides no contexto médico, fundamentalmente no caso das operacións, se é legítimo. Se tiveran un erro, que se podría... Se tiver un erro, que sería a responsabilidade no caso de que tiver un erro? Bueno, neste caso non se lle podería atribuir ningún tipo de responsabilidade ao humanoide, a non ser que comecemos a regular desde un punto de vista de responsabilidade penal o seu comportamento. Unha vez que, a ver, estamos pensando nun contexto sanitario como é no Estado español, onde está moi regulado o uso de determinadas ferramentas en según que contextos, e se necesita uso consentimento técnico para poder utilizar certos dispositivos para según que técnicas. No caso de que se aceptase o emprego de humanoides para realizar unha determinada operación porque se considera que son suficientemente confiables para facelo, pois habería que a responsabilidade sería da administración pública que lle outorgou legitimidade. Entón, ao igual que hoxe cando hai mala praxis por parte dos médicos que pon unha denuncia no contexto galego ao Sergas, pois o mesmo sería no caso de que un humanoide pois cometese un erro. A máquina non se lle pode culpar de algo que non lle cedimos a responsabilidade de facer. Ya, vamos rapidito, que non queda tempo ningún. Vamos, corre. No pasado tivo que haber alguén que tivera a idea do transhumanismo na cabeza. Que pensa vostede que pensaría esa persoa a idea de intentar crear o transhumanismo? Bueno, pues me parece que as ideas transhumanistas é moi fácil que nos parezan interesantes e atractivas se non facemos o esforzo por analizar e por reflexionar por cales son as ideas que subxacen no seu proxecto e os posibles efectos ou consecuencias perigosos que podería traer consigo a súa aplicación. Entón, o transhumanismo, cando se queda en ideas moi simples de vamos a facer que o ser humano non morra, ou vamos a facer que os seres humanos sexamos moito máis inteligentes que agora ou sexamos moito máis resistentes que agora, pois se nos quedamos somente neses lemas, claro, a quen non lle gustaría vivir máis, ser máis forte ou ser máis resistente? Agora ben, o que é necesario é pensar as cousas con detemento. Cales son as implicacións que traen consigo estas ideas? Cales son os organismos ou institucións que están poñendo diñeiro para desenvolver as investigacións e cales son os seus obxectivos? En efectos a medio e longo prazo pode supor para as sociedades? Que significaría para o mantemento da nosa propia especie o feito de aspirar a que haxa outra distinta aos sapiens? En fin, moitas cuestións que son moi importantes resolver antes de facerse de algo. Antes de converterse en algo, un ten que ser moi consciente de en que se está convertendo e por que lo está facendo.